Son moitos, porque a política do movimento é algo complexo, non? Pero postos a intentar de alguna forma, non? Sintetizar ou esquematizar un pouco, non? Habería que ter en conta a primeira divisoria básica, que movimento hai porque hai desobediencia civil, que lle dicen, non? A teoría política liberal, pero vamos, o movimento, non hai movimento sen desobediencia, por tanto, antagonismo. Claro, sobre esa liña de escisión, non, constituinte que abre sempre o antagonismo, entón temos que empezar a recompoñer o que son os vellos elementos por unha banda e innovar con outros. Non? Pola parte, unha vez que escindimos pola parte da movilización social que fai posible, non, a desobediencia, do que se trata dunha innovación repertorial moi importante, e como primeiro momento, como momento expresivo, un momento no que se ten que sorprender, no que se ten que sacudir a conciencia, no que se ten que dar co cairós como momento, non, acertado que consegue en definitiva modificar completamente o escenario político, non? E por tanto, por enriba da mesa a propia política como un elemento central, non? Cando pola contra nos regimes consolidados e institucionalizados, pois o que normalmente asistimos é a xestión, o espectáculo máis ou menos institucionalizado, non, controlado da política. Por tanto, elemento de escisión desobediente, de ruptura, antagonismo, aparición dunha axenda política que ve condicionada, en primeiro lugar, por unha nova expresividade, por unha capacidade de facer acción colectiva do outro xeito. Isto, de feito, foi o que fixo 15M. É dicir, o 15M demostra que isto non é como inventeo, senón que é posible. Non? É dicir, o 15M inicia a desobediencia que non querer deixar as prazas e desde aí lanza repertorios de acción colectiva absolutamente innovadores, antagonistas, e que poñen a política, non? O feito de decir democracia real ya, pois o que ven a decir, non, ese lema, que recuperar a visión, unha visión política do político, non? Dentro deste bando antagonista, non, da parte antagonista, claro, un non pode vivir na expresividade permanente. Isto é unha cousa que pasa ya sempre aos movimentos sociais. Os movimentos sociais son grandes productores da axenda pública, no sentido que son sempre capaces, recordemos o Prestige, é dicir, hai un problema, hai unha enorme mobilización e o goberno non pode escapar a que eso sexa prioritario na axenda pública, non? Claro, problema que unha vez que iso acontece, hai que dar un paso máis alá. Isto que dun xeito que ás veces entendo que é difícil de comprender, non? Pode ser o mellor sonar moi académico, pero decir que o paso da expresividade do movemento a unha fase institucional. Aquí se ten que facer unha precisión. A maioría da xente, cando se fala, incluso os activistas, cando falan de institucións, adoitan identificar as institucións coas institucións do Estado.
o cual é un feito históricamente moi recente que o Estado teña esta capacidade de monopolización da vida institucional. Unha universidade, por exemplo, até o Plan Calomar de 1824, era unha entidade absolutamente fora do Estado que vivía económicamente e autosuficientemente fora do Estado. Non sabía nada do Estado, nin importaba nada do Estado. Non? É dicir que é un feito contemporáneo, non? Da modernidade máis recente incluso. Non? Por tanto, claro, a xente costalle moito. Vimos de que o Estado nos anos 60 asumira xestionar a vida, xestionar non a vivenda, xestionar todas as dimensións da existencia, a educación, a sanidade. Claro, non, o Estado para isto asumiu hospitais públicos, asumiu non institucións públicas. Non? Claro, o problema, moitas veces, ademais, invadindo ou cercenando as propias autonomías institucionais de institucións que non eran institucións do Estado. Non? Temos que rebobinar a película porque precisamente o que fai o neoliberalismo desde os anos 80 até hoxe é liquidar esa estatalidade, liquidar esa institucionalidade, perdón, ligada ao Estado para xerar unha nova institucionalidade, que é a institucionalidade do mercado, e transferir os recursos que viñeran dunha institucionalidade dos comuns a unha institucionalidade mercantil. Un exemplo moi sinxeliño, non? Que ben coñecido nas en Cataluña, as escolas, os xardíns de infancia, vamos, as guarderías, bueno, moitas delas foron producidas nos anos 70 en réxime de cooperativa, en unhas situacións nas que, por demandas dos propios movimentos veciñais, polas necesidades das xentes de cuidar dos nenos, non? De buscar todos estes servizos para asumir os cuidados colectivamente nun común, xeráronse cooperativas que despois foron pasadas, non? O Concello de Barcelona, asumidos, non? Estatalizadas, non? E que agora resulta que están a ser privatizadas. Non? É dicir, o ciclo en tres décadas, non fai falta ir ao século XIX. Non? Pasamos, xa digo, por tanto, desas institucionalidades de comuns históricas ou non tan históricas, pero a institucionalidade actual que é un Estado que decide desmantelarse e liquidar todo a prezos máis obscenos e con os custes sociais brutais. Non? Claro, hai que recuperar a propia idea de institución. Básicamente por unha cousa, porque nos podemos políticamente ser moi hábiles na producción do xesto, non? Do xesto constituinte, do xesto de ruptura, do xesto desobediente, non? E podemos facilmente, non ten un custe existencial ou vital demasiado grande, pero o problema é traducir iso en prácticas, en un hábitus, non? Que é sostível no tempo, non? Quero dicir que podemos manter, que non temos que estar cada día. É dicir, isto veuse moi ben cando no 15M plantexouse o problema de que facemos? Seguimos nas prazas ou facemos outras cousas? Até cando vamos estar na praza? Non? Canto tempo podemos estar nun ágora improvisada que é un símbolo da denuncia dunha democracia irreal e que é reivindicación dunha democracia real? Canto tempo podemos estar sen producir un algo que nos permita tamén ao mesmo tempo manter as nosas vidas, non? É dicir, volver a unhas certas dinámicas. Non? Trátase daquela, e esta é a clave e o máis difícil de facer, porque as institucións non se inventan, non? Da noite para mañán, trátase de inventar institucións novas, de xerar unha nova institucionalidade. Que unha nova institucionalidade non se inventa porque sí. É dicir, as institucións históricamente sostéñense porque sempre hai un plano de consistencia material. É dicir, que as institucións funcionan porque no terreo da constitución material, no terreo da vida, non? E da producción material das sociedades, teñen sentido e funcionan e resolven problemas. Non? Por poñer un exemplo, é dicir, institucións que rompen coa institucionalidade estatal que xeran, son capaces, son xeradoras de comuns e de hábitos de vidas. Para min, un exemplo paradigmático que temos estes días é o da PAC, non? A da Plataforma de Afectados da Hipoteca. Cando a PAC é capaz de resolver, non? O aloxamento de 700 familias, está facendo unha política pública de vivenda, está facendo efectivo un dereito constitucional. E, ademais, non o está facendo como xestor duns recursos públicos desde as institucións e a institucionalidade
do Estado, na súa administración autonómica particular, que fora a Generalitat, senón que o está facendo directamente por unha vía de autonomía, de ruptura, e aí temos, por exemplo, pois, o bloco de vivendas de Salt, que, bueno, que finalmente consegue que unha sentencia, non, que veña unha, bueno, Estrasburgo, avale ese punto de fractura. Evidentemente, a durabilidade disto sigue sendo moi precaria en comparación ao que pudera ser un parque público de vivendas, pero xa non é o feito único do xesto de pois frenar un desfinanciamento. Non? É dicir, que non é xa só, que non se pode botar unha persoa da rúa, que hai unha movilización colectiva, que hai ese carácter expresivo de denuncia, que o mesmo che funciona que non, senón que aquí hai un, damos o paso seguinte a unha sostenibilidade da propia praxe que xerou esas accións de desobediencia, que reproduce esas accións de desobediencia e que, inda por riba, gaña unha legitimidade e gaña un apoio social para ir producindo movimento. Non? Isto é o que é moi difícil de entender no movimento. Non? Paso do que é puramente expresivo ao que ten que ser institucional. Claro, unha vez, isto ten un problema que nos remite a outra banda, non? Que dicía, é dicir, ao que deixamos atrás no Estado. Como facemos coa retaguarda? Non? É dicir, se o movemento avanza e vai producindo institucións, se dispón desta capacidade, que pasa cos espazos e coa institucionalidade que se deixan no outro lado? Aquí hai unha, claro, hai unha tentación moi clásica da esquerda máis radical, que as rupturas constituintes revolucionarias non precisan do outro lado o que teñen que vencelo. Non? Entón, a hipótese insurreccionalista dice o que temos é que xerar ese polo revolucionario que xenere, non? Que é capaz de xerar unha nova realidade que pola súa forza constituinte rompa e se impoña. Claro, isto, se estás en Rusia en 1917, o mesmo é non de recibo, ou en Sierra Maestra. É dicir, pode haber contextos históricos, e de feito houbo contextos históricos que isto funcionou. Claro, o problema é unha sociedade da complexidade das sociedades nas que nos estamos, como faz? Aquí aparece o problema da transversalidade ao propio, non? A propia institucionalidade estatal. É dicir, como tratar a institucionalidade estatal cando ti és productor dunha institucionalidade autónoma e disociada desta e que non se quere subordinar a esta, sino que máis ben o que acontece, o contrario, é dicir, o que quere é facer que faga o que ten que facer, é dicir, que se ten que defender un dereito constitucional á vivenda, o faga, e non faga primar o dereito a propiedade privada por riba dun dereito constitucional. Non? Entón, como é o da vivenda. Non? Entón, claro, nesa lógica aparece todo o tema. E, ademais, vese moi ben tamén nos propios desenvolvimentos dos últimos anos, aparece o tema electoral. Non? É dicir, como xeramos esa interfaz, non? Esa interfaz no goberno representativo. Non? Como facemos, non? Viável que se poda, porque evidentemente a maquinaria legislativa sigue legislando, o Estado sigue dispoñendo dunha capacidade coercitiva coa que implementar as políticas públicas e as disposicións, non? Legisladas, e, por tanto, non podes tampouco ser tan ufano como para pensar que te deixarán facer. Madurez política require non perder ese espazo e saber. Non? Claro, aquí atopamos unhas resistencias tremendas das bellas gramáticas políticas, ou por decirlo dun xeito, das bellas fórmulas, das bellas solucións organizativas que vivían dentro do Estado, porque nos 60 houbera, e aquí máis concretamente pactos da Moncloa en adiante, non? Que houve unha integración institucional, pero que agora nestes momentos non é tal. Non? É dicir, aquí eu creo que non hai nada máis sintomático que analizar que queda dos pactos da Moncloa cando Rajoy dice microaberto que a reforma das pensións vai costar unha greve xeral e que lle importa nada, non? Importa o pemento e que sabe que vai tirar porque vai incluído no prezo, é dicir, no prezo do saldo das pensións públicas está X resistencia social. É un cálculo evidentemente dun mando neoliberal que sabe moi ben o que está a facer, pero claro, o que é impresionante é a pasividade con que as institucións históricamente tanto costou formar, non, o movimento, quedan entrampadas
en lógicas clientelares, de dependencias de subvencións, de programas, de cartos e de recursos que, por non ter practicado desobediencia, non? De outro xeito, pois, lógicamente, teñen cercenado, non? As súas propias bases, non xa institucionais, senón puramente políticas, os propios recursos políticos, non? O que dicen, non? Capital político co que traballaban, que evidentemente quedan con unha situación moi comprometida, non? Claro, aí é onde, digamos, se vos fixades, non? Imos nun increscendo de complexidade e de dificultade. Se xa era difícil, aínda que se pode facer, romper o estado de opinión, provocar ese xesto constituinte da ruptura que sacude a opinión pública, eso até certo punto podese conseguir, o paso á institucionalidade xa é complicadísimo, moi poucos, só porque hai herdos históricos de certo activismo, a PAC non venda nada, non? Que fan que sexa posible por tanto, producir esas institucións, a comenzar esa vía de producción institucional, claro, cando chegamos a rizar o rizo, non? Esto xa estamos aí no extremo de inda por riba ir a dar unha batalla, non? Porque a propia PAC, que consigue entrar no Parlamento, non? E que, de feito, consigue do Parlamento o que non conseguiu ninguna oposición de partido, non? Que é provocar e obligar un goberno maioría absoluta do Partido Popular a facer concesións pola presión social, non? E cousa que os partidos, nas súas propias reglas de xogos, todos tiñan asumido que partido con maioría absoluta, rodillo, nada que discutir, non? Bueno, aquí hai, chegase a ese punto, pero ese é o punto en que, digamos, se acada, digamos, a un máximo de tensión, non? Claro, ese é o desafío, como se dá o paso seguinte, non? Como se subvirte as lógicas, non? E, sobre todo, non polo feito de darse o gusto de ter unha candidatura que votar, sino polo feito de que aquilo que se faga sexa canalizador de procesos de movilización social e de producción de autonomía non contradictorios, é dicir, nin de cooptación destes procesos, que pola contra é moito do que se ve, non? Sino de empoderamento destes procesos, non? David Fernández, o diputado das CUP, acertaba ben cando apuntaba moi ben, non? A liña, digamos, estratégica, cando decía que nos as CUP non representamos aos movimentos, son os movimentos os que nos representan a nos. É dicir, esa inversión implosiva do réxime, non? Da representación que aparece nesa frase, que pode parecer unha cousa meramente inxeñosa, pero que apunta estratégicamente moi ben. Claro, unha cousa é dicilo, outra facelo, non? Pero cando menos, digamos que, por comparación a fai 2-3 anos, temos chegado a uns puntos de reflexión e de avance do que a propia reflexión teórica, política, o debate en xeral, neste senso, moi avanzada. Galiza tivo na anterior vaga de movilizacións, foi, de feito, non só un terreo importante, sino probablemente epicentro. Se un mira alou, pero o Prestige vai de seu, pero alou, por exemplo, antes que o Prestige, ou a folga, o que fora a greve nacional que tivermos aquí un ano antes da estatal, ou se un mira despois o que foron os desenvolvimentos durante a Guerra do Golfo, non? Por certo, rompendo moito cos tópicos de, claro, catalanes e vascos teñen movimento, pero son sociedades moi desenvolutas e moi modernas e moi tal, e nos, como somos unha comunidade autónoma pobre, empobrecida, retrasada históricamente, non podemos dar cousas tan modernas. Mentira co China, porque aquí houve procesos de innovación e de producción de política de movimento, pero de quitarse o sombreiro, non? Cousas, ademais, pois, me recordo, o Queerruption, non? Por exemplo, con Tel Aviv, moitas veces somos os nosos piores enemigos, mirámonos como se fósemos incapaces, non? Como se tivemos unhas sobredeterminacións históricas que nos impiden facer política, non? E, ainda así, desgraciadamente, non? O que foi o 15M, eu creo que ten provocado un colapso no que é a propia vaga de movilizacións na súa concreción galega,
pola precipitación doutros feitos que noutras partes foron a outros ritmos. Explícome. Dicer, aquí hai unha convocatoria de eleccións e hai un pequeno electoral. En realidade non hai substantivamente, non hai, cando un vai a análise electoral, non hai unha modificación dos aliñamentos máis importantes. É dicir, o Partido Popular segue tendo un bloque hexemónico, non? O Partido Socialista non está distinto que cando estaba nunha segunda posición moi axustada co BNG nos anos 90, o que sí que pasa é que nese outro espectro pasan cousas, non? No que estaba traballando fai uns días, é dicir, se nos miramos ou intentamos comprender que estaba a pasar, non? Nestes momentos aquí, é claro que vemos o seguinte: as tres axencias ou tres modalidades de axencia política, non? Cando falo de modalidade de axencia política, falo de quen fai que, como, cando, non? De que forma a política. Bueno, pois se identificamos na modernidade tres formas que son a figura do notábel, a do partido e a do movimento, atopamos que aquí temos notábeis, non? Como Beiras, como Yolanda Díaz, ou como, non sei, Jorquera, ou Ana Miranda, ou buscade os que queirades, non? De feito, temos mesmo un léxico propio, chamamos persoeiros, non? É dicir, temos incluso, non? E despois, evidentemente, tamén os temos nas súas variantes clientelares, non? De toda a vida, máis conservadoras. Pero temos esas figuras arcaicas, pero institucionalizadas, non hai que ir moi aló. Miras como se vota o Senado, e ainda temos uns ecos evidentes do sistema do encasillado da restauración, non? Coas listas abertas, pero abertas controladas polos partidos, non? Claro, aquí a cousa é a seguinte: notábel por unha banda, partido político, partido todo o mundo sabe que é, o partido do xeito en que as masas son integradas ao sufraxe universal, non? Ou por decirlo de outro xeito, na mesma medida en que a multitude irrumpe no século XX polo preponderamento productivo, non? Do proletariado masa, consegue facer política, lóxicamente as democracias liberais até entón burguesas, elitistas, reducidas aos sufraxos censitarios, teñen que abrir. Son as forzas dos movimentos, do movimento sufraxista das mulleres, dos movimentos polos dereitos civis, das minorías, non? Evidentemente tamén o ampliación do sufraxo para home branco traballador. Son eses movimentos os que fan obrigada a política de partido, como unha política de encadramento, como unha política que institucionalmente viabiliza, non? A renovación, o paso da democracia, non do liberalismo 1 ao liberalismo 2, que di Walser, ou do paso dunha democracia máis de partidos, non? O Parteienstaat, non? O estado de partidos que falan moito os politólogos alemáns, porque eles viviron particularmente, non, esa crise de Weimar e despois a súa instauración na Alemanha da lei fundamental de Bonke que temos agora, non? Claro, o que pasa é que desde os 60 en adiante esa política de partido está en bancarrota, non? É dicir, se un mira ese mismo sistema alemán, por exemplo, non? En 1972, eleccións que gaña a socialdemocracia, cun 90% de participación electoral, que como que din é perfecta, todo o mundo vota, os tres partidos do réxime, o liberal, o democristiano e o socialdemócrata, acadan o 99,1% dos votos. É dicir, todo o mundo vota e todo o mundo vota eses partidos. Nunha sociedade que, ademais, non chega a 1 millón e algo de inmigrantes, é dicir, xentes excluídas, non? Forza productiva excluída da democracia, non? Claro, un mira a Alemanha agora e ve que a participación cae un 30% polo menos, ve que eses tres partidos, bueno, o liberal quedou fora do Parlamento, o socialdemócrata, pois, en fin, a Merkel, claro, consigue nese perder, en esa descomposición, unha hexemonía que é falsa, porque non ten nada que ver coa hexemonía, por exemplo, dun Willy Brandt, no seu momento. Claro, o partido fai esta. E, claro, aparece o movimento, política e movimento. O que pasa é que a política e movimento non se acaba, lóxicamente, de articular. Hai tentativas de articular a política de momento de un xeito cooptativo e institucional nas versións máis xenerosas do welfarismo nos anos 80, a historia dos verdes alemáns, das súas políticas públicas, medioambientalistas, de xénero, e o que for, pero que despois dos anos, xa nos 90, no endurecimento, non? O pisar o acelerón
do neoliberalismo esgotanse completamente, non? E claro, aquí o propio movimento ten tamén unha crisis na que se ten que reinventar, non? Acontece daquela que os movimentos quedan como moi relegados a esa expresividade, a ese estar non? Sendo capaces de producir innovacións repertoriais moi chamativas e moi disruptivas e que consiguen inmensos apoios sociais. Non temos máis que recordar, pois, eso, non? A vaga de movilizacións do Prestige, da Lou, non? Da Guerra e tal, pero que despois teñen verdadeiras dificultades para se concretar institucionalmente, non? Porque, claro, porque aguantar no tempo é o que é difícil, non? Sobre todo porque, como os desenvolvimentos do movimento non dependen de momento das súas propias forzas autónomas, sino que son moi devedores das estruturas de oportunidade que abren os réximes políticos, acontece que cando os réximes endurecen políticas represivas, que cando os réximes en parte poden cooptar ou poden non intervir sobre a política do movimento, o movimento libera as paixóns tristes, non? Deixa as xentes nas mans das súas feblezas, dese esgotamento dun voluntarismo que non ten sustento, non? Na base material. Bueno, pois, se miramos esa peliculiña agora aquí nos últimos tempos, vemos, non, que en Galiza, por exemplo, notábeis que escapan a súa subsunción dentro dos partidos políticos, porque os notábeis quedaran encadrados dentro dos partidos, os notábeis indisciplínanse, non? Gueveiras, por exemplo, pois, sae do BNG, monta, non? Pois, vaise por o Foro Social, pasea por Porto Alegre, vai de altermundialista, entón, e busca unha legitimidade, un facerse cun capital político no movimento, que ao propio movimento ben lleven tamén porque ten unha certa celebridade ou que seña, non? Pero que, en todo caso, está modulando un tipo de axencia política que non consolida nada máis alá da propia figura do propio Beiras, non? En paralelo, os propios partidos, non? Se un mira, por exemplo, a evolución do BNG, o BNG é un partido que comeza collendo moltísimo impulso porque resolve nos anos 80 pois, o que era o dilema histórico das frontes de masas, non? É dicir, un tecido multiorganizativo no que están os CAF, no que está a CIGA, no que están unha serie de organizacións que están facendo un traballo social e que desde as súas autonomías respectivas encadran claramente o seu discurso nun proxecto nacional popular que despois é o que fai agromar, collar forza ao propio BNG até o ponto de vencer, non? O PSOE. Que é o que acontece na política de partido? Pois que esa política de partido conxúrase contra a indisciplina, é dicir, quere extraer uns rendimentos políticos desas, non, organizacións que non se corresponden coas mutacións que están tendo lugar na Constitución material. É dicir, unha xeración entera que lanzada ao abismo da precariedade, lóxicamente non pode soportar os níveis de disciplina cos que queren funcionar os aparellos do partido. E, lóxicamente, comenzan as escisións, comenzan, pois, se recordamos dos CAFOS MEU, despois todo o que lle ten pasado o movimento estudantil na Galiza, non, que sempre un permanente, que si axir, que si ei, que si tal, en fin, un non parar, non, de escisións, que respostan a unha nova composición do traballo, a precariedade dunha mocidade, que evidentemente unha de dúas, ou opta por unha vía oportunista por facerse cadro de partido, notável de partido, entón temos, pois, a certos señores e señoras que fan carreira, pero que non pisaron na vida a rúa e non saben articular movilización social, non? E non teñen nada daquel bloqueiro que se decía nos anos 80, que era, sí, o BNG serán moi animaliños e serán moi tal, pero están en todas as manifestacións, e sempre hai un bloqueiro en todas partes, non? Aquela idea que o propio BNG promoveu moitísimo, porque era unha grande maquinaria de rendimento electoral, eso morre a mans das liortas internas do BNG. O BNG houve unha cousa que non resolveu ben, que foi, tiña un modelo híbrido, é dicir, por unha banda intentaba articularse como mesa nacional de partidos, pero por outra banda tiña un proceso asambleario que en realidad era un instrumento de legitimación dunha hexemonía interior, non, dentro da organización, o cal levaba sempre, pois, as escisións de Esquerda Nacionalista, do Beiras, do tal, sempre estaban en un tira e afrouxa. Claro, que é o que pasa?
todo isto funciona moi ben en tanto en cuanto no réxime político do Estado das Autonomías hai unha afluencia de recursos permanente, de competencias, e o que chamaban en tempos o parlamentiño faz un parlamento e o goberniño faz un goberno, non? Entón, que o que acontece? Pois que cando xa non hai máis, a burbulla política, por decirlo de algún xeito, non? Eso peta, estoupa, a partir de aquí comeza un proceso cainita de autofagocitación, non? É dicer que internamente os notábeis comenzan a ver que os partidos non funcionan como maquinarias de articulación de masas, porque hai uns movimentos que pola contra protagonizan ese ciclo da lou, ese ciclo tal. Nunca máis é paradigmático a hora de analizar a propia implosión interna da forma partido do BNG dentro do que é un proceso de movilización de masas, non? Coas redes escarlatas, as redes negras, con certo, un proceso de desbordamento e desobediencia que non é capaz a fronte suposta, a fronte de masas, de encadrar debidamente para producir réditos. Non? Se un mira iso e mira, collamos por caso históricamente, non, as encrobas, procesos de movilización como os que houberon no país nos principios, non, da instauración do réxime, pois evidentemente aí está a diagnose do problema. Non? Se ainda por riba avanzamos unha década, que é o que nos pasa, que é o que atopamos? Pois atopamos unha situación na que os partidos descúbrense en que son nada, en que son nada, porque non son organizacións de milleiros de militantes encadrados en asambleas locais, dinamizando procesos sociais locais, non para nada, é dicir, son a inmensa maioría deles transformáronse do que se chaman os catch-all party, os partidos atrapalo todo, non? Foron transformados en cartel party, en partidos que o que fan é coscoller unha serie de recursos das institucións públicas e ser xestores deses recursos, operar como lobbies, non? Fragmentarios, non? Dos poderes públicos, ainda por riba, na perspectiva dun mando, non? Que evidentemente non se pode cuestionar en ningún momento as políticas neoliberais, senón, como a moito, o pluralismo, digamos, é limitado aos ritmos das políticas neoliberais, onde un pode ser máis de botar o freno, si é máis do BNG, e un é do PP, propugna o acelerón. Pero, nesto, non? É dicir, neste contexto, aquí, que é o que pasa? Que ven o 15M, un 15M que colle unha certa forza inicial, pero que tampouco acaba de producir, entre outras cousas, porque é un ciclo nada máis. Temos que pensar que, cando, como que decía, as vagas de movilización están compostas de ciclos de luitas, non? Eses ciclos son sinérxicos e incrementais. É dicir, cando, por exemplo, eu recordo, no ano 97 ou 98, fixemos as primeiras movilizacións co tema das marchas contra o paro, a precariedade e a exclusión, non? A nivel europeo, éramos 4 activistas tolos que facíamos 4 cousas, despois xa comenzaron a pasar cousas, non? Primeiro veo a greve xeral nacional, despois veo a lou xa deuse un salto, pero que despois, por exemplo, non se pode explicar o funcionamento das redes sociais, das listas de correo electrónicos, das tecnologías coas que se articulan estes novos repertorios, non se pode explicar as bandeiras de nunca máis nas xanelas sen os non alou nas xanelas anteriores. Os repertorios vanse alimentando e a innovación repertorial reforza. E ainda por riba aparece toda unha xeración que se forma como cadros activistas e políticos que non entran na política de partido, porque precisamente entrar na política de partido é entrar nunha liorta irracional e absurda por cuotas de poder que non paga a pena para o que despois, ainda por riba, rinden na realidade dunha precariedade neoliberal que se vai impondo a ritmos acelerados. Claro, acontece aquí que apenas se ten chegado o primeiro ciclo, non, que co 15M, que se activan as cousas, que colle un pouco de forza, e comeza a reactivar, e pum, cae todo o horizonte electoral, digamos, non, das autonómicas. Claro, ali onde noutros sitios isto pois foi a máis medio prazo, non, porque desde o 15M até o 20N, pois, pasa bastante tempo, e digamos que iso non impide outros procesos de movilización, outras proliferacións, sexa en Madrid, en Barcelona, as mareas ou outros procesos. Algo que pasa, que é como que a febleza das redes activistas do erdo, non, da vaga de movilizacións anterior,
non permite marcar claras esas diferencias. Mais aínda notábeis como Beiras que poden presentarse como altermundialistas e como xentes que veñen do movemento porque non estiveran facendo política de partido, poden apelar a unhas resonancias na vida pública galega que non son capitais, por así dicer, non, non son recursos obtidos de legitimidade, de credibilidade, etc., na praxe política do movimento, senón no feito de ser unha figura histórica do Estado das Autonomías. Non? E claro, isto é o que provoca unha escisión que non sae do que é non, a volatilidade intra-bloco, non? Os fluxos electorais que se producen dentro dese máximo de votos que pode acadar o que é o nacionalismo de esquerdas neste país. Cousa que, evidentemente, como que hai unha competitividade moi grande, unha escisión forte, activa e dinamiza moito, non? Estes procesos de rupturas, da emerxencia de pesoeiros, de notáveis, non? Que intentan posicionarse e que lanzan plataformas, pequenos partidiños, manifestos, es decir, toda esta actividade absorbe moitísimo das enerxías, é moi sintomático cando un mira o personal político non que acaba sendo elexido diputado e as súas traxectorias como activistas nas vagas de movilizacións anteriores é ridículo ou ausente, é dicir, non é movimento, nin é xente que herde a actividade non? Do movimento máis recente, pola contra, o que si pasan son casos como este que houve outro día que link, que xa me parecía o colmo, non? Que acaba de sair un traballo en Finlandia, deixa acta de deputado e marcha porque ten. É dicir, ao final, un posto de deputado é un recurso máis na precariedade para sobrevivir. Non? Ten, é dicir, este é o calado político, non? Última ratio do que se está a pasar. Claro, isto denota unha febleza brutal do movimento, indudabelmente, unha primacía dos fenómenos morbosos, non, que dicía o Gramsci, é dicir, dunha realidade horrorosa, vamos, non, monstruosa, non? Falando gramscianamente, na que todo é unha política de liorta, unha política de quítate ti que me poño eu, unha, non, tal. Inda por riba, por se fora pouco, para limitar non, a propia expansión dunha vaga de movilizacións galega, resulta que o Estado escolle Galiza como o cerne do que será a súa política de excepción. Non? É dicer, que inventan resistencia galega, todo o tinglao que se monta aquí alrededor non, deste tema, precisamente para que actúe como un factor inhibitorio, non? Dos procesos de movilización social, porque evidentemente en Cataluña isto xa non pode tirar para diante, dado que se ten acadado uns niveis de movilización e de empoderamento onde isto, sinceramente, non funciona, non? No caso vasco, inda por riba, tampouco pode funcionar, porque precisamente teñen saído moi ben, inda por riba, desa trampa, non? Entón, claro, como se pode, non? No conxunto do Estado? Inténtase en algún momento cos bucaneros, coa escena da extrema esquerda radical en Madrid, pero tampouco acaba de coallar, e pola contra, vemos que temos perfectamente preparada pues todo o dispositivo da cultura de emerxencia non? Para o caso galego, é dicir, porque xa se foi experimentando ao longo dos anos, xa coñecimos pues, desde o exército non? Guerrilleiro e antes, non? Pero vamos, que claramente despois a Operación Castiñeira, en fin, temos un longo terreo laboratorio de exploración por parte do Estado de políticas de excepcionalidade, precisamente. Entre outras cousas, tamén, todos ten que considerar no contexto, porque o Estado no seu momento estivo moi preocupado de que este epicentro galego que practicaba política de movimento que dinamizaba o resto do Estado, nunca máis, non, o prestixe é un ciclo paradigmático, como con epicentro aquí, non, articúlase cousas que incluso chegan a Suiza, eu recordo que eu estaba en Suiza, recordo de irme al Zug a manifestarme, non?
Dicir, claro, procesos deste calibre, lóxicamente, claro, agora que pasa? Digamos que nos atopamos con que o movemento perdeu espazos, foi obxecto de represión, pois, que sei, aquí na Coruña, non, a Casa das Atochas, ou experiencias que son experiencias activistas que van producindo, xerando, que van artellando, claro, nada de isto aparece despois na configuración das listas, dos programas electorais e da política parlamentaria, non? Entón, en resume, pois claro, as axencias que se acaban configurando na Galiza en estes momentos son axencias, son, digamos, unhas axencias involutivas, unhas axencias que nos remontan a atrás, que nos están tirando, é dicir, que non desenvolven a potencialidade da Constitución material que pudera, de alguna forma, buscar, explorar, non? Outros horizontes, e pola contra, ven a ser un replegue afirmativo, non, das propias dinámicas históricas. Até que ponto isto é un imperativo da propia realidade dun país en crise, dun país completamente arrasado, non, polos gobernos do Partido Popular e polas hexemonías neoliberais, un país transformado, non, nunha colonia, decir, os termos máis, non, clásicos, se queremos, non? Pero que vamos, que un proceso de descomposición inequívoco do tecido productivo e de todo, non? Cuns fluxos de migración espectaculares, non? É dicir, que Carlos Blanco teña que ter un éxito de audiencia en Londres, non? Se lle encha un auditorio con rapaces galegos, non? É aquí, non? O poida facer, para min é todo un síntoma, non? De como, eu digo sendo alguén que ten un irmão en Londres, non? Por exemplo. É dicer que eu mesmo vivín en Xenebra, en fin, cando miramos a toda unha xeración de xentes preparadas, de xentes con cualificación, de xentes que eran a suposta aposta da innovación do modelo productivo, e non só esta composición concreta de clase, que seguramente é a que mellor capacidade está para problematizarse e para sair a palestra, porque, é dicer, temos vivido moito, especialmente, por exemplo, eu sempre sonrío cando escoito isto en Cataluña, non? Porque descubren a migración. E claro, como galego non podes máis que botar un sonriso irónico, non? De dicer, que vos pensabades que iba a pasar? Claro, que horror, non? Que temos que emigrar e non podemos vivir na nosa terra e non nos vamos, nos echan, non? E claro, ti miras eso cunha ironía e cun sorriso que pa que, non? Pero claro, aquí hai o feito de que hai uns certos sectores sociais que nunca pensaron nin imaginaron e aínda dispoñen da capacidade, por a disponibilidade de recursos intelectuais, de clases sociales, non? De todo tipo, de poder problematizarse na esfera pública e facer isto. Pero é que acontece co relevo xeracional no agro, no mar, na Citroën ou onde for, non? É dicir, que acontece cando esas voces están desde fai décadas sometidas a unha fragmentación do tempo de traballo que invade o mundo da vida, que ten as vidas en suspenso, que ten a xente, non? E que non poden nin falar, non? Non falemos xa de migrantes de outros países que viñeron a co, ou, é dicir, comprender toda esta complexidade, activar todo ese potencial político, non é algo que se fai con 10, nin 15, nin 20 diputados no Parlamento galego. Isto é duro de dicer, e seguramente que ente fe, porque fe na democracia liberal representativa, non, pois seguramente non lle parecerá ben o que digo eu, pero se ten que ser moi moi inxenuo a día de hoxe mirando a Constitución formal e a Constitución material da sociedade, mirando a Constitución que dice o Estatuto de Autonomía ou a Constitución Española, e mirando as transformacións respecto a esa Constitución. Dicir, o que esa Constitución era respecto á realidade material da sociedade en 1978 ou 80, e hoxe, para creer que aínda estamos a tempo, desde aquí, e só desde aquí, e circunscribíndonos e facendo deses espazos, os espazos centrípetos, porque este é o problema. É dicir, eu volvo ao que dicía antes, non é que non teñamos que comprender a transversalidade, sino todo o contrario, e non é que teñamos que acudir a estes centros, sino que temos que acudirlos para facelos implosionar, para abrir precisamente, non, ese cuestionamento, ese non nos representan, non? Hai que traducilo en novas configuracións da xencia política na que a modalidade concreta da política de movimento sexa quen de
intervir e de recuperar o espazo público, de modificar e de alterar sustancialmente os aliñamentos políticos. E non falo xa dun sorpaso ou da unidade da esquerda ou sorpaso PSOE, falo directamente do único que neste país é a tarefa histórica pendente, que é modificar ese bloque hexemónico conservador que ten ao país como o ten desde sempre, como quen di. Cando estive en maio en Copenhague, nun encontro que organizaba un pouco o equivalente a un foro social local, non, de Copenhague, fun invitado por Víctor Peiteado, por un compañeiro de Bellas Militancias, galego, migrado, que estaba ali formando parte dunha comunidade de militantes, de activistas gregos, basicamente, españois, galegos, xentes da Europa, basicamente da Europa do Sul, non? Eu creo que no que facían había unha idea moi boa, non? Porque, claro, temos que dizer, aquí temos un espazo de agregación natural do propio noso o territorio nacional, non? Pero cando estás fora, moitas veces eses agregados que permiten articular axencias e procesos de subxectivación non son suficientemente grandes como para producir, mesmo, por exemplo, os galegos de Xenebra. Xenebra ten un 7% de poboación galega e a presidenta do cantón, seguir máis longe daqui, Coruña. Ten activistas galegos, cando nunca máis estiveron moi organizados, non? Pero claro, o problema é que hai unhas masas críticas, non, nos procesos de movilización. Mirar estrictamente en temas, é dicir, a través do marco de interpretación, non, do frame nacional, conleva inevitablemente non poder resolver non poder atopar a solución aritmética, non, puramente. Pola contra, o que vin en Copenhague, que me chamou moita atención e que creo que é moi productivo, é que se o terreo é o terreo do propio comando capitalista, o terreo da troika, é o terreo europeo, aí é onde, curiosamente, é posible producir eses procesos de subxectivación, non? Desde a propia galeguidade, non? Precisamente por isto que apunto, é dicir, porque eu como galego en Barcelona, cando escoito falar agora a cataláns que teñen que emigrar e me falan de emigrar como se fora unha cousa que non fora o meu problema, cando eu son migrante en Cataluña, porque veño ademais a Cataluña, cheguei de procedente de Suiza, non? É dicir, creo que precisamente é un terreo de recoñecementos mutuos, de reidentificacións, de redefinicións das identidades, que pode ser moi productivo, non? Que pode ser moi productivo. Certamente é moi difícil despois isto traducilo en procesos, sobre todo se medimos estes procesos de antagonismo galego estrictamente pola métrica do número de diputados e votos nas eleccións. Certo é que cando nunca máis, por exemplo, en Xenebra houve un proceso de movilización moi interesante, o BNG acadou moi bons resultados, non sei un momento, porque era identificado como unha opción para castigar ao PP, bueno, porque eu recordo, non, por exemplo, un meeting, non, vamos, un debate cos candidatos, viñera Ana Miranda por parte do BNG e tal, bueno, a empatía do público era absoluto con ela, non? E había, por tanto, unha traslación, non? Pero, evidentemente, isto non é suficiente, non? É dicer, entre outras cousas, porque temos que xerar subxectividades que entendan que a política de movimento opera en oposición a un mando que é multinivel e que, por tanto, ten que operar multinivel. É dicir, do mesmo xeito en que o altermundialismo pecaba, non, do erro de só mirar os procesos de movilización a nivel global, desentendéndose de todo o que era, non? Porque había, sí, a frase moi bonita de pensa globalmente, actúa localmente, pero en realidade o que dinamizaba o movimento eran as contracimeiras. E, por tanto, había unha élite do activismo de certas xentes con certos perfis que podían acceder a eses procesos e pola contra, non? O resto quedaba esquecido, non? A crise, a situación actual, ten unha grande avantaxe neste sentido, que non te permite escapar a ese feito. Primeiro, porque recolleu os que estaban ali arriba e os baixou, por tanto, teñen que atoparse cos outros abaixo, e despois porque se teñen alterado completamente as composicións nos diferentes niveis. O que sí que non temos a día de hoxe é un discurso
un discurso óptimo, un discurso capaz de ofrecer unha perspectiva estratégica a complexidade que require estar, non? Neses niveis, non? Por decirlo de outro xeito máis gráfico, mellor, non? Trátase de non deixar de ser altermundialistas, pero ser capaces de facer fronte, non? As loitas nos terreos tamén locais, non? Nacionais, estatal, o que toque, non? Algo que, por outra banda, vese bastante, porque na ola de, non, o que está toda esta, non, vaga de movilizacións global, curiosamente non pivota tanto sobre contracimeiras e repertorios globais, senón por o feito de como en cada país, pois na Plaza Tahrir, en Occupy Wall Street ou tal, como se vai concretando, non? Eu entendo que hai elementos para ler a situación, pero carecemos e sobre todo de actores e redes activistas que estén de alguna forma máis o tanto disto, non? Hai un elemento común moi negativo en no que son as diferentes experiencias, é dicir, hai unha especie de rivalidade, de competitividade entre experiencias que non debería de ser tal, porque en realidade son moito menos antagónicas do que parece. Por poñer un exemplo, un pode dicer, vale, agora o que hai que facer é a independencia de Cataluña, votar as CUP e tal, e outro te ven e te dice, pois non, o proceso constituén e temos que tirar por aquí ou por alá. Aquí pode pasar, a xente dice, bueno, pois a nova agora é a organización para partido, movimento, que se ten que inventar e tal. En realidade, e claro, isto, por exemplo, pois, a priori non encaixa, digamos, coa que fai a PAC, non? Creo que hai que vencer, por tanto, as visións egocéntricas ou de narcisismos colectivos múltiples que só miran para o propio proxecto. Hai que sair un pouco da confiar, é dicir, hai que buscar unha forma de producción de discurso simbiótica, na que o que está facendo outro é complementario. Isto é curioso porque, por exemplo, a PAC si consegue ser simbiótica, é dicir, todos saben que a PAC está moi ben e todos, ninguén se atreve a atacar a PAC, non? Evidentemente porque o fai ben, claro. Entón, a PAC ofrece simbiose. O que chama moita atención é que outros non ofrecen a simbiose que a PAC ofrece recíprocamente, sino que o que ofrecen é subalternizar a PAC en aras dunha centralidade, dunha primacía doutros proxectos. Volvemos de novo a un problema central na gramática política do réxime dos últimos 30 anos, o feito de que a política de movimento é vista desde a subalternidade, do chabolismo político, non? Eso é unha cousa que fan os parroflautas, eso é unha cousa que, en fin, sí, as xentes desesperadas. O feito de os movimentos como moito para o que sirven é para detectar problemas sociais. Claro, isto é non só non entender nada da xencia, da súa configuración, é que tamén é non entender nada dos ciclos de políticas públicas. É dicir, os movimentos actualmente traballan na elaboración da xencia, na implementación da política, na avaliación e seguimento da política. A política de movimento, hoxendía, se un quere cadros técnicos, onde os atopa? Nos partidos, ou, é dicir, un informe de Ecologistas en Acción é moito máis riguroso que calquera informe dun área de medio ambiente dun partido político, non? É dicir, por tanto, esta minorización da política do movimento, este mirar para a política do movimento como o hermano pequeno, protestón e tal, cando a madurez ou o adulto, a política seria é outro, isto ten que cambiar. En tanto, isto non muda, estamos mal, non seremos capaces de identificar a potencialidade. O que pasa é que a política de movimento para facer isto necesita máis de outra cousa. Eu non son a completude, non son a totalidade, eu son fracción, son sou parte. Pensar en rede, que é o que está a pasar, o cambio, a mutación da constitución material é isa. Ti eres como a moito a fracción, eu son un eu incompleto, son eu á espera dun, como dicía un amigo meu, dunha asambleaxe, dunha ensamblaxe que é asamblea, non? E isto é o que temos que, isto é o que temos que buscar, non, dalgún xeito. É dicir, este eu son, pero son un eu aberto e incompleto en función do que ti fagas, pendente do que ti fagas, non? E non pola contra esta especie de
que se ve moito nos foros sociais, non? De feira de causas, non? Compra a miña causa, non? Algo que favoreceu moitísimo o certos softwares tipo change.org, que cousas deste estilo que están en plan, non? Ou as propias redes sociais, non? O Facebook, o clicktivismo, non? E cousas destas. Tense que mudar moito de todo isto, non? Isto é moi difícil de entender, é dicer que temos que, de feito, é tan difícil de entender que presupón unha ruptura de seu constituinte, é dicer, o réxime político que nos temos é un Estado unitario descentralizado, non? A propia política do Estado español leva 200 anos pensada de maneira axial, non sei, cun eixo central que vai do nivel local ao nivel máximo da xefatura do Estado, atravesando, non, todas as administracións. Mesmo unha, digamos, unha descentralización federalizante como a do Estado das Autonomías non evita esta verticalidade. De feito, os traspasos de competencias, as propias, non, formas de articular as políticas públicas, non, sempre hibridando entre responsabilidades, non, do Estado central e das comunidades autónomas, todo isto fai que a cultura política que se ten organizado e que, ainda por riba, no terreo da Constitución material, ven dunha fábrica fortista, dunhas administracións públicas, os funcionarios traballando nas administracións ou dos servicios sociais, ou, e me dame igual se é a Citroën ou o Hospital Xeral de Galiza, pero vimos deses marcos de interpretación organizativa vertical, xerárquicos, atopamos que no paso a esta sociedade en rede, non? Sen por isto eu dicer que tamén hai un rede optimismo ás veces, non? Que esquece o dinosaurio que aínda lastra, non? E impede avanzar, non? Pero, evidentemente, o interesante é comprender esa complexidade, esa hibridación, non? Sobre todo para situarmos a axencia política, onde imos situar, non? O movimento de xeito que se sosteña na Constitución material e ao mesmo tempo sexa quen de plantar cara ao bello dinosaurio que cando despertas aínda sigue aí, non? Entón, claro, nesa dinámica hai todo un aprendizaxe da política que facer no que tes que asumir que ti eres só parte de pasar unha cultura federal. A unha cultura federal, pero xa non falo do federal dos estados federais, falo do principio federal desde Altusius a Proudhon, dame igual, non? É dicir, do feito de asumirte como un todo incompleto, por tanto, necesitado do outro, non? Algo que nos anos 90 as políticas de identidades, o xiro posmoderno, conseguiu plantexar nos terreos teóricos moi ben, pero que, desde logo, no terreo da política, ainda a día de hoxe, estamos esperando por ver isto, non? Por poñer exemplos concretos, non? É dicir, ao xeito en que opera, non? Poñamos por caso Izquierda Unida, cando en Extremadura temos un escenario político, en Andalucía temos outro, e como facer políticas de alianzas, non? Ou como aquí nos concellos, que pasa se se coaliga un con tal partido en tal escenario ou tal outro escenario, resulta que, non? As políticas de coaligacións non funcionan, non? É dicer, estamos sempre na primacía do eixo central. Claro, verbalmente, é certo que nos últimos tempos se ten imposto moito o eixo horizontal, pero o eixo horizontal, retóricamente, non na capacidade de pensar e atallar procesos horizontalmente, non? E, de feito, acontece que sempre a política de partido sigue a mirarse desde esa centralidade. Pero a propia política de movimento mira aos partidos desde esa centralidade. O que dicía antes de criticar os partidos por ser as institucións, como se eles non tiveran institucións, é síntoma da incapacidade de pensarse na horizontalidade. É dicir, unha reticularidade, unha horizontalidade limitada estritamente ao local, ao inmediato, e non capaz de producir procesos de agregación de escalas máis grandes, máis maiores. Claro, como organizar políticamente isto? Claro, necesitamos primeiro
esa mutación, ¿no? Necesitamos ese cambio, necesitamos comenzar a pensar desde lógicas da cooperación, ¿no? Dun principio de cooperación federativa, ¿no? non de competición, ¿no? O cual é lógicamente moi difícil, porque na propia Constitución material o que está estimulado ao máximo é a competición, é dicir, o traballador precario, o activista que é traballador precario, igual que está acostumbrado a coller certos traballos alimenticios que non lle gustan para despois poder facer os proxectos que lle gustan, cando isto traslada o terreo da política, entende que o terreo da política é un terreno de realización hedonística e un terreo onde ti que colliches recursos de alguna parte os levas ali para levar adiante o teu proxecto, que ademais, lóxicamente, é o mellor do mundo mundial e que ten que ser admirado por todo o mundo, seguido por todo o mundo e as multitudes teñen que fascinarse co que ti tes feito aí. Claro, este narcisismo que temos visto na explosión do 15M págase moi caro. Págase moi caro porque págase na incapacidade para dar o paso do expresivo á institucionalidade que decía eu antes. E, por tanto, acaba pasando que moitas veces, curiosamente, as mesmas redes sociais que nun momento dado ferveron facendo e dinamizando o 15M, agora son un espazo de paixóns tristes no que realmente quen queira facer hoxe política de movimento, primeiro que ten que facer é sair e desinfoxicarse, non? Deses espazos, porque vetan a posibilidade, non? De pensar de xeito creativo e cooperativo, non? Con todo, non quero ser tampouco especialmente negativo, porque creo que moita xente ten entendido isto, e que a cantidade de espazos e de institucións e de cousas que están a nacer, non, a aparecer, a manterse, a consolidarse a raíz do, non, destes rupturas, destes momentos expresivos, non é nada, non é pouca cousa. Máis aínda se miramos transversalmente, non? Eu sempre digo que se queremos comprender realmente o pozo, o calado, canto temos acumulado, non temos que ver agora respecto ao 15M ou respecto a uns meses atrás do 15M, senón que temos que coller as distintas vagas de movilizacións que tiveron lugar na transición nos anos 80, nos anos 90, 2000, non? E agora, e mirar transversalmente. E se comprobamos que se teñen consolidado os medios de comunicación como Diagonal, A Directa, que temos editoriais como Traficantes, como tal, que temos espazos de nociones comunes ou Universidade Invisible ou que seña, que temos somos quen de producir todo isto, lóxicamente a axencia do movimento está avanzando, está subsumindo de feito, porque a xente que activa eses proxectos, eses procesos, esas simbioses non está perdendo tempo na implosión da política de partido. Máis complexo resulta de abordar despois cando temos estes activistas que vendo que se esgota a expresividade, o que queren é capitalizala nas métricas e nas praxes políticas da política de partido, é dicir, por medio estrictamente dunha métrica electoral e, se me permitides, electoralista. E claro, isto é o problema, porque isto o único que xenera é rexeitamento. Entón, o que temos é que pensar a transversalidade, isto non vale. Pensar a transversalidade é pensar hoxendía como os notáveis que están subsumidos nos partidos poden ser, ao mesmo tempo, formar parte como tal axencia duns partidos con notáveis incluídos e subsumidos que forman parte do movimento, se subsumen no movimento. A pregunta é como se subsume daquela a política de partido na política de movimento, igual que no século XX foi subsumida a política de notável dentro da política de partido. É dicir, un collos notáveis que foron por libre e que non tiveron estruturas de partido, e aí ten os resultados electorais. É dicir, tanto senxa, pouco me importa si é el Joan Laporta en Cataluña ou Xoán Bascuas aquí. É dicir, ao final, o que non é un notável de partido é castigado electoralmente. Pola contra, quen é notável de partido, vaille ben. E ainda máis, que isto é máis interesante, notáveis de movimento que fan política como notáveis de partido, isto é moi interesante, o caso de David Fernández, por poñer un caso, explorar esas posibilidades e ver, analizar os casos. Eu teño máis presentes ou mellor agora os casos catalanes, pero vamos, estou seguro que falamos un rato, enseguida detectamos aquí.
Pois volvendo sobre o que decía, é dicir, a cousa, o seu é dar coa combinación das modalidades de axencia, non? É dicir, onde están eses notábeis, onde están eses partidos, onde está ese movimento, canto de que? É dicir, se queremos... A política da multitude, a política do movimento, ten máis de esotérico que de científico, non? É dicir, hai un punto no que o xesto, isto Maquiavelo sabía moi ben, non? A política é fortuna e virtú, a contingencia, o inesperable, sempre ten que ser esperado. Por tanto, o Kairós, a capacidade de dar co xesto oportuno no momento en que a fortuna sonrirte, non? Pois ese é realmente o desafío. De feito, por exemplo, pois, quen iba a decir que unha aberración e unha barbaridade como a do Prestige podería acabar producindo, non, un acontecimento, non? Primeiro que creo que temos que mudar daquela, o cambiar o chip e non estar nas ontoloxías do facer exclusivamente, non? É dicir, hai que recuperar a ontoloxía do acontecimento. O acontecimento ten de ser unha forza constituinte, ofrece esta. É certo que se nos leninísticamente nos quedamos no que facer, podemos acabar subsumidos e reducidos pola propia urxencia do propio facer, non? Hai que ter xenio creativo, se quer, capacidade xestual para axenciarse nun momento dado uns acontecimentos ou para provocalos, para provocar os acontecimentos. Creo que temos que, por tanto, ter valor. Vou lanzar unha hipótese moi forte, como ademais non teño que facer política aquí, creo que a podo dicer, pero temos que mudar os aliñamentos e as limitacións dos aliñamentos clásicos se queremos cambiar esa hexemonía conservadora. Vou poñer un exemplo que pode sonar moi forte. Cando houve outro día o tentado de Beade, o primeiro que fixeron os portavoces das esquerdas foi sair automáticamente a lanzar un comunicado do máis puro estilo Partido Popular anos 90, condenamos o terrorismo, ta, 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 ta. Bueno, é dicer, a ver, que foi o que pasou? Pois que houve unha acción armada que non causou víctimas, non tivo intención de causalas, e ainda por riba conseguiu non causalas. O que denunciaba era unha simboloxía e unha actuación política dun bloque hexemónico que está articulado sobre a barbarie de 1936 e que denuncia o que é a natureza deste réxime político, que é que aquilo sobreviviu, reproduciuse e mantivo un control hexemónico. Bueno, pois, xa vai sendo hora a día de hoxe de ter un pouco de valor e diante dunha acción deste estilo, non digo dar un apoio explícito a estas accións, pero sair das gramáticas de reproducción do poder político e das linguaxes políticas que alimentan esas mesmas hexemonías. Non sei, porque non sou agora, teria que improvisar unha rolda de prensa, non? Pero creo que é perfectamente posible facer outro discurso político que afronta esa realidade de outro xeito. Non estamos diante de ETA, non estamos diante de... E non podemos, pola contra, activar as resonancias de marcos interpretativos, activar os aparatos ideolóxicos que están socializados na cidadanía, porque en ese momento perdemos. Cire, aquí é a metáfora clásica de Lakoff: se digo non penses nun elefante, pensache nun elefante; se digo non penses na ETA, pensamos na ETA. Un mira a noticia que hoxe ven no país, hoxe onte, sobre resistencia galega compra pistolas en el norte de Portugal. Bueno, eso é abyecto desde o punto de vista ético, da deontoloxía, de calquer periodista. Eso é abyecto, eso ten que ser denunciado. É dicir, iso non hai que esperar a que haxa unha situación na que teñas que intervir. Os políticos terían que denunciar ese tipo de linguaxe. É dicir, vostedes están facendo unha noticia que é un perfecto constructo ideolóxico do dereito penal do enemigo. É fascismo esa noticia. É fascismo quinta esencialmente. É fascismo comunicativo. Entón, isto, diante disto, hai que saber intervir. E hai que saber decir outras cousas. A mí non me vale de nada que Oveiras faga un numerito no Parlamento un día, moi lexítimo e moi válido, que seguramente sacude moito ao seu propio eleitorado, se non me cambia unha contra-hexemonía, porque o paisano que está inscrito na hexemonía, no marco cultural de interpretación do mundo do Partido Popular, o que ve é Oveiras montando unha das súas no Parlamento. Eso non me cambia nada.
dos aliñamentos políticos no país. O que me cambian os aliñamentos políticos do país e que de repente abramos un horizonte de actividade política onde o que é a propia definición dos aliñamentos é rota. E aí é onde está a habilidade discursiva do político de saber falar unha linguaxe que non entre no discurso e que tampouco ten por que ser o intelectual orgánico de Resistencia Galega. O sea, parecera que estamos efectivamente collidos no gran, na gran lógica smithiana da dialéctica amigo-enemigo, onde ou es do Partido Popular ou es de Resistencia Galega, que non é nada. Entón, claro, isto xa é o delirio máximo. É dicir, se pola contra o que aconteceu foi que houve unha acción de contestación forte, dura, sen danos humanos, que este é o tema importante, o cabo, non? Que cuestiona e que apunta e sinala claramente a orixe do réxime político, dígase. É dicir, eu o que vin nesa acción non foi un ataque terrorista, vin unha chamada de atención sobre a propia natureza do réxime no que estamos vivindo. Un réxime que non permite escavar as fosas, un réxime que non permite coñecer o pasado, un réxime que permite que apoloxetas do fascismo sigan sendo alcaldes lexítimos en democracia. Aquí temos un problema político. Non vou falar de judicial, non vou falar de legal, non vou entrar aí, estou falando de política. Temos un problema político. E temos un problema político como democracia, o que temos unha dereita que non está civilizada, senón que é unha dereita brutal, africanista, golpista do 36. Eso é o que temos. E no entanto, a esquerda non sexa quen de plantarlle cara a iso, pois serán unha panda de cobardes que estarán xestionando as migallas que lle queden do chiringuito parlamentario. Pero evidentemente por aí non se vai a ningures. É dicir, eso é vitoria tras vitoria tras vitoria de ternando o Partido Popular e da súa hexemonía nacional. E ese é o feito. E iso é o que hai que mudar. E para mudar hai que ter valor, e ter esa capacidade. Claro, e se as enquisas dicen que non, e que van moi mal, e que tal, non se ten, porque deixese, fágase política a medio prazo, non se responde a que esta lógica. Fágase isto non como un xesto de facer un erro de unha mala roda de prensa un día para logo despois continuar todas as cousas, fágase como unha estrategia política, evidentemente, que reagrupa, de alguna maneira, reorganiza os aliñamentos e que favorece política de movimento, contestación social, etc. Porque senón estaremos sempre metidos, é que levamos así 30 anos. Todas as accións do guerrilleiro, en tempos, eu recordo, que si da APU, que si o PCLN, que si da... Sempre houve esa grupuscularidade perfectamente útil a Fernández Albor, a Fraga, a tal... Pero si que non saímos de aquí, ni madriña. E o propio BNG en uns desplazamentos que, como que, lóxicamente, comprendeu no seu momento que lle daban grandes réditos electorais, optou por eles, pero como deixou ao mesmo tempo que optaba por eles de facer política de movimento, pois aquí están os resultados. Entón, se se quere xogar a partida política, todo isto ten que mudar. E senón non se estará facendo política. Senón se estará xestionando as marxes menguantes, porque non tanto o país desángrase, as xeracións marchan, e pasa o que se pasa, claro, que non hai forma de sair de aquí.